Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O pan dormente. No Instituto Pan de Noces e Plátano sucederon diversos fenómenos sobrenaturais que non teñen explicación ninguna. Este é o profesor von Pumpernickel. Diz que o profesor Pumpernickel desapareceu un día durante unha conferencia sobre repugnancia avanzada. Como? Non se sabe. Pero hai xente que viu a súa fantasma vagando polos corredores. Segundo a nosa información, non se volveu saber nada de algúns infelices que entraron no instituto. Quen é? Que demo che pasa, Osmar? Que fas metido debaixo do sofá? Nada, só quería comprobar como se ve a tele desde outro ángulo. Non me mintas, estabas vendo outro programa sobre fantasmas. Non, igual sí. Non o podo evitar, danme medo as fantasmas. Osmar, por última vez, hai dúas clases de pans, os que temen as fantasmas e os que tocan o trombón de noite antes de deitarse. Non, profesor von Pumpernickel, non me faga beber iso, non, non! Vaya, só foi un pesadelo. Profesor von Pumpernickel, ai! Estiviasti! Vaste pillar os dentes, estupendo. Sempre defendín unha boa hixiene dental. Oh, Stevie, estás ben? Que che pasa, ostra? Berrar como un maníaco no vestíbulo está castigado cunha multa. E estou a piques de poñerche unha en consecuencia. Son Osmar! Como sexa? É que Stevie non se comporta dun xeito normal. Está apampado e camiña así, cos brazos tesos. Iso só pode significar unha cousa. Stevie é un zombie. Xa sabía eu. Vou agora mesmo buscar o meu equipo anti-zombie. Levo anos practicando. Quería estar preparado para apocalipse zombie. Bom, o caso é que és irmán do caseiro. Non podes iniciar unha cacería de monstros, e moito menos a esta hora. Vaya, ao final Stevie non é un zombie, Osmar. É un caso clásico de somnambulismo. E ti como sabes? Polo rastro da pasta de dentes. Sí, tes toda a razón. Stevie segue sendo Stevie. É hora de despertarme. Non, despertar o somnámbulo é unha das cousas máis perigosas que se poden facer. Ademais, está castigado cunha multa moi elevada. Daquela que debemos facer con Stevie. Stevie! Seguido o rastro da pasta de dentes. Stevie! Que decepción máis grande. Nunca se vos ocorreu comprar a pasta de dentes de tamaño familiar. Perdoa, Bob, non sabía que a pasta de dentes servía para localizar un somnámbulo. Preguntaremos ya, señorita Lucy. Non me extrañaría que esa sabichona soubese onde está o noso Stevie. Lucy, hola. Abre, é importante. Manterse guapa pode ser unha tarefa fea e desagradable. Osmar, por que estás petando na miña porta? Non dou atopado a Stevie. Ocorreuse che mirar no seu cuarto. Se cadra está na cama, dormindo, como a toda a xente. Stevie é somnámbulo, sabo dame onde está. Perdéchelo de vista. Polo visto, Stevie non é o único que adoita pasear só a estas horas da noite. Stevie veu pola casa e invitoume a ir ao Che Boulanger. Stevie, como pode ser? Está dormido. Debe ser dos somnámbulos que falan. Perdoa, non me fixara en ti. Coñecémonos. De que coñeces a Stevie? Pois Vamos, hai un somnámbulo ceibo. Ei, teño unha grande idea. Por que non nos acompañades? Sería unha cita dobre. Por certo, eu no teu sitio non usaría máscara de iodo. Xa non están de moda. Que dicides, imos aló? A ver, que camiño seguimos? por
o tedes? Perigo, non pasar desta liña. Se foi capaz de meterse aí dormido, non hai que nos salve. Vaya, un somnámbulo que entra nunha obra. Un clásico. O próximo paso é camiñar por unha viga e evitar unha morte segura caendo nun caldeiro d'auga que por casualidade está no sitio xusto e preciso para salvalo. Xenial. Vides? Por pouco. Segundo os meus cálculos, ese caldeiro é moi pequeno para el. Piano bar cocido para ser salvaxe. Stevie, menos mal que te atopei. Anda, pasa para a casa. Non te metas nisto, rebandiña. Fixemos unha aposta e hai moitos cartos en xogo. Pero está dormido. É que Georgie tamén non está. Abringas o topes aí disparada na moto e deixei aquel prosma da bici atrás aspirando fume. Magua que levas o casco posto, daría algo por lleve la cara. Un chocolate con leite para min e un licor de erva de trigo para a señorita. Aquela moza da moto tivo moita sorte, sí, señor. Non me gusta tocar o timbre da bici, pero salvouse porque me deu unha cambra na perna. Se non levase posto o casco, desafiaría a unha carreira. Non aceptaría unha negativa súa. Hey, esa non é a nova Harley Davidson versión 2020 do Trinque. Onde? Daquela xa se vende ese modelo. Pero Stevie é somnámbulo. Entrou neste local lanzando proclamas filosóficas. Dixo que había dúas clases de pans, os que aceptan os retos e os que teñen amigos que inventan contos. Ademais, McPan nunca rexeita unha aposta. Aínda que ben pensado, creo que non sería mala idea botalo do local. E agora imos co lanzamento ganador definitivo. Vamos, McPan! E o ganador é... McPan! Ganei, son o número 1, quentiño, acabado de sair do forno. Paga, perdedor. Sei que non oiche lo que dixo, mona. Dalle os cartos ou levas unha tunda. Xa lle dixen que era somnámbulo. O pixama non ten peto para a carteira. Pois daquela haberá que sacudirlle as costas ben sacudidas. Quietos, non se pode despertar un somnámbulo. Ti non te metas. Cando acabemos con el será pan relado e non necesitará espertar máis. A que non, compañeiros? Pódese saber que estades facendo, canallas? Stevie prometeume que me levaría a cear ao Che Boulanger, que é o meu restaurante favorito para unha cea lixeira e extremadamente cara. Se o magoades, quen me vai levar aló? Aquí estou eu, ma chérie. McPan, va ser Mac solitario porque esta moza ten unha cita comigo toda a noite. Ai, sí! Cóntallelo aos meus dous amigos os batedores, babeco. Non sabía eu que un somnámbulo puidese correr. Vai ser mellor separarnos. Separarnos? Por qué? Ti fai o que teñas que facer. Bob e máis eu imos para a casa a dormir. E que pasa con Stevie? Stevie é o único de nós que está dormindo como é debido. Instituto Pan de Noces e Plátano. Podemos agocharnos aquí. Metéronse nese edificio. Entra ti e quedo eu aquí vixiando. Non, quedo eu vixiando e entras ti. Eles deben che cartos, non si, non si. Oiches, tampouco me deben tantos cartos. Non me vou arruinar por iso. Os cartos non os podes levar contigo. Que sitio máis arrepiante. O caso é que estamos xuntos, non, Stevie? Stevie! Stevie! Veña, onde estás, home? Stevie, corre, hai que sair daqui. Este sitio dame calafríos. Stevie, métesme medo incluso estando dormido. Un momento. Se ti estás aí, ese quen é? Doutor Von Pumpernickel. Tranquilo, Osmar. Ese tipo é un personaxe de ficción.
Desperta, dormiñón. Temos unha chea de cousas que facer, non me sexas nugalla. É un día de sol e quero aproveitar cada minuto. Ten amigos para isto. Ás veces non podes contar con eles. Deixo estar. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.